Cando cheguen na distancia, porque a distancia neste momento pode ser só espacial, pero tamén hai unha distancia temporal, porque moitos dos nosos seguidores seguirán nos próximos días, semanas ou meses. Quero decir que cada caso os que se queiran unir a esta actividade reciban un cordial saúdo e agradecemento polo interese que mostran nesta programación, non? Acompáñame na mesa non somente a coordinadora da sección de pensamento, Celia Pereira Porto, senón tamén pois, os dous convidados para a sesión de hoxe, bueno, falta unha terceira convidada, que é Luisa Villalta, que está pois, na mente de todos nós, non? Eu, como presidenta do Consello da Cultura Galega e como persoa que xa ten uns anos máis que a nosa convidada da Veiga, sinto unha satisfacción especial por tela aquí, porque, bueno, tantos anos acompañando unha traxectoria, non? É dicir, xa aquela admiración por aquela cara sorrinte amable que conducía aqueles programas culturais da TVG, auténticos programas de información cultural, non? E logo, pois, claro, toda esa outra traxectoria que vai desde o xornalismo, que vai á poesía, que vai ás artes escénicas, bueno, foi sempre para mí unha persoa admirada e nunca tive unha ocasión de decirlo, non? E ademais unha persoa que desde sempre tamén comprometida con moitas causas que a min tamén me interpelan, non? Por citar dúas, pois a causa das mulleres e a causa da lingua e da cultura galega, non? É dicir, tamén en épocas en que non era tan doado, non? Entón, bueno, pois moitas grazas por estar aquí. E tamén pois acompañada de outro vello coñecido, que además é membro da sección de pensamento do Consello da Cultura Galega, Francisco Fernández Naval, que ten colaborado tanto connosco e que hoxe vai establecer este diálogo, non? Os dous arredor de Luisa Villalta. Creo que foi un acerto, e deso falará máis Celia, creo que foi un acerto que dentro do ciclo Pensamos, non? Que sempre ten temas postos sobre a mesa para reflexionarmos conxuntamente uns e outros, pois que decidisen tamén tocar o tema da homenaxeada das letras galegas deste ano, non? É dicir, nós procuramos tecer moito tamén dentro do Consello estes fíos que se cruzan, non? Para que nin a programación das letras galegas sexa unha programación que vaya en solitario por un lado e que a sección de pensamento vaya en solitario por outro, senón que haxa estas interseccións e que haxa estas perspectivas que sempre son enriquecedoras, non? Claro, temos aquí dúas persoas polifacéticas, pero tamén a nosa homenaxeada de letras galegas era unha persoa dunha polifacencia extraordinaria, non? E que ademais, bueno, vai se poñendo de relevo continuamente nas distintas actividades que se van facendo, non somente a calidade pois, da súa poesía, a calidade da música, a calidade do ensaio, senón tamén a calidade do pensamento que de alguma maneira atravesa todas estas actividades e que ten a súa riqueza, que ten a súa congruencia e que, bueno, creo que un dos aspectos que esta homenaxe de que dura todo un ano de poñer de relevo é justamente ese pensamento que está suxacendo aí a toda esa actividade que a marca como unha persoa tamén pois, dunha modernidade extraordinaria e isto dito tamén, dito modernidade hoxe despois de 20 anos da súa morte, non? Que nese sentido, pois, eu creo que foi un acerto que tamén a sección de pensamento puxese o acento no pensamento de Luisa Villalta con esta ocasión. E sen máis, pois, doulles a palabra a Celia Pereira como coordinadora da sección de pensamento para que presente a xornada de hoxe. Pois para min, boa tarde, moitas grazas. Para min tamén é un prazer esta terceira actividade do ciclo Pensarmos, polo que ten que ver con este ano 2024, que inaugurábamos no mes de xaneiro con Mar García Puig, do que xa tivemos unha sesión en marzo e que nos quedan dúas para o mes de setembro e de novembro.
E tamén o é polas persoas que nos acompañan, por Eva Veiga, por Francisco Fernández Naval, como decía a presidenta, membro tamén da sección de pensamento, que quen organiza esta actividade, pero sobre todo por esta protagonista que está unipresente, ainda que non físicamente, que é Luisa Villalta. Porque sí que creo que, por un lado, é interesante que o Día das Letras Galegas non sexa só o 17 de maio, xa non pois a escritura en minúscula, non? Que deberá ser os 365, senón mesmo pola persoa protagonista de cada ano. Creo que esas iniciativas que levaron a cabo, eu creo que Manuel, non me quero esquecer a ninguén, pero lembrome especialmente de Manuel Bragado con Xela Arias e de Ramón Nicolás con Francisco Fernández del Riego, ese empeño case, pues, como mínimo, case diario, non? De recuperar cousas e precisamente o sentido que teñen ese tipo de conmemoracións, non? Ou de efemérides, facernos volver a mirada sobre xente máis ou menos coñecida, pero da que temos en todo caso moito por coñecer, e que é unha ocasión magnífica, non, para facelo. E nese sentido, pois, aínda que nos cadrou en maio, pero é 30 de maio, pois estender máis alá o Día das Letras Galegas, non, o 17. E por outro lado, polo que ten que ver co pensamento, neste caso, pois, de unha autora como Luisa Villalta, e nun contexto en que, por exemplo, a Real Academia Galega pois ven de crear un espazo tamén para o pensamento e para o ensaio que me parece moi interesante. Non por unha cuestión ás veces de taxonomías ou fronteiras especialmente artificiais en canto a que o pensamento está en toda a actividade humana dunha forma ou doutra, non? Tamén na literaria, pero que ás veces tendemos un pouco como a esquecelo e a mellor poñer o enfoque noutras cuestións e que, pois, desde a sección de pensamento, xusto a proposta fose de reparar no pensamento de Luisa Villalta na súa extensa e diversa obra, pois eu coincido coa nosa presidenta, que tamén me parece un acerto e creo que vai dar moito de sí con estas dúas persoas protagonistas que temos hoxe, Eva Veiga e Francisco Fernández Naval, a quen xa nos lle roubo máis tempo e os deixo na súa voz e na súa compañía. E moitas grazas pois polo interese, non só de forma presencial, sino con esa outra vida que teñen agora, pois, grazas á posibilidade de grabación, non só streaming, sino en visionados posteriores que nos consta que acontecen pois ao longo do tempo, non? Nese percorrido máis alá das letras. Moitas grazas. Pois mesmos. Casi debían ocupar esa Sí, parte vexamos. central de aquí, non? Porque non Pero era igual, mellor, esta non es. Xa, Non vos sí. movades. Eu Vale. creo, non? non sei. Non, está ben. Como que irades. Bueno, grazas por asistir a esta... Aí, aí, Ahora estás. sí. Grazas por asistir a esta convocatoria da sección de pensamento do Consello da Cultura Galega. Aquí, persoalmente, gracias a todos os que nos están seguindo polas redes e grazas aos que todos nos seguirán, como decía Rosario, a través do tempo, entrando na páxina do Consello e achegándose a esta actividade que ten como elemento central protagonista única a Luisa Villalta, non? Esta tarde temos connosco a Eva Veiga para dialogar sobre o pensamento de Luisa Villalta, escritora a quen este ano a Real Academia lle dedicou o día e o ano das letras galegas. Vou presentar primeiro a Eva, logo que falaremos de Luis. Bueno, moi ben. Bueno, Eva Veiga naceu un hombre que é unha parroquia do Concello de Pontedeume á beira do Eume, lugar ao que sempre regresa, espazo central da súa obra, de súa biografía, da súa obra poética, consciente de que a memoria do lugar son as palabras, pero tamén a presencia en nós dos que nos antecederon e dos que nos agasallaron coas súas lembranzas, cos seus coñecementos da tradición e da oralidade, as que plantaron as cerdeiras e laranxeiras que seguen dando froito, os que interpretaban o canto dos paxaros e a constancia da flor e o fluxo das mareas.
Eva, como xa se dixo, traballou na Televisión de Galicia dende a súa orixe, e os seus programas sempre tiveron o pensamento crítico como elemento principal de referencia, pero tamén o ser colectivo que nos construiu e construe o valor da nosa cultura como valor irrenunciable. Velaí os programas Entre Nós, Mesa Reservada, no que tivemos a ocasión de coñecernos no ano 1988. De Perfil, Galicia no Tempo, a serie documental sobre o patrimonio e a cultura galega, que mereceu o premio do Colexio de Arquitectos da Coruña e o premio da UNESCO, de honra da UNESCO, e a conta atrás. Como a vida tamén se constituye, non só que a biografía constituye tamén as anécdotas, quería contar unha anécdota que fala moito do que foi Eva Veiga e do que é Eva Veiga. Non? Eva Veiga trouxo por primeira vez a Galicia a José Saramago ao programa Mesa Reservada. Moitos anos ou varios anos despois asistimos xuntos a unha conferencia de José Saramago na Coruña. Eva quería saudalo. Ao final, a mesa Saramago víronse rodeados de un montón de xente que quería estar, que asinase un libro, saudalo, tal. Non era posible achegarse a él. Non? Eu conocía a Pilar, a esposa de Saramago, e a él cando aquí se organizou un congreso mundial do Pen Club, que el viñera tamén. Entón achegueime a Pilar e pedinlle axuda porque Eva Veiga quería saludar a Saramago. Entón Pilar axudoume a chegar a él. Traspasamos toda a fronteira humana que rodeaba a Saramago, e cando estive a súa beira lle dixen: don José, hai aquí unha persoa que quere saudalo. Ten moito interés en saudalo. Entón, el miroume e me dixen: e quen é? E lle dixen: Eva Veiga. E automáticamente Saramago conseguiu romper o círculo que o rodeaba e foi a darlle a Eva unha aperta de amizade e de entrevistado agradecido. E sempre foi. Eso marca un pouco eu son amigo dela dun programa, Saramago fixo isto por un programa, así eran os programas de Eva Veiga, non só interesantes, senón transmisores de afecto por todas partes. De antolóxica sigo considerando hoxe a entrevista de Perfil a José Ángel Valente. Me parece unha peza que supoño que se pode ver. Pola súa condición pioneira da televisión pública galega por ser un dos seus rostros dende o primeiro día de emisión e polo seu labor en facer posible unha televisión pública, plural e comprometida, a Academia Galega de Audiovisual este ano outorgoulle o Mestre Mateo de honra. Mantén unha fértil colaboración con Margarita Ledo, ca que ten traballado en varios proxectos. Por certo, Luisa Villalta, nunha das columnas da Nosa Terra, fala de Margarita e da película Santa Liberdade. Eva foi protagonista da película de Margarita A cicatriz blanca, foi actriz de reparto en Nación, e agora participa no novo proxecto de Margarita, que está en fase de montaxe e de produción, na película Prefiro condenarme, da que é outro co-guionista. A Eva, a escritora, debémoslle por lo menos unha dúcia de libros de poesía, ensaios, libros de poesía que teñen acadado premios dos máis prestixiosos que se poden acadar, entre eles o Premio da Crítica por Soño e Vértice ou Antonio Sada Diéguez por Quero te canto, un libro de autoría compartida con Baldo Ramos. A súa é unha poesía luminosa que provoca en nós emocións, reflexión e que nos convida a relacionarnos a través das múltiples resonancias que emanan dos seus versos. Co seu grupo O Uriol, un cuarteto, tamén Luisa escribiu para un cuarteto de soprano, para un cuarteto de soprano e cuarteto de cor. Co seu grupo Uriol, un cuarteto, formado por Bernardo Martínez,
por Fito Ares e por Alfonso Costa aquí presente, eu creo que acadaron a excelencia do que é un recital poético. Prova diso é o que sucedeu aquí hai escasamente 2 semanas no Teatro Principal, con ritos de resistencia, unha posta en escena ca participación dos 4 sobre a poesía de Luisa Villalta, con teatro cheo, e con a xente, as noticias que recibín era de emoción total por parte de todos os espectadores. Eva é a persoa de compartir, xa acaba de ver, con Baldo Ramos, co Grupo Oriol, con Margarita, e con Pilar Pallarés acaba de publicar unha antoloxía da poesía de Luisa Villalta, así vou eu formando parte, editada por Chanda Pólvora, en a que Eva escribe un longo epílogo titulado A música do pensamento, precisamente. Texto no que probablemente están comprendidos todas as cuestións que hoxe podemos falar aquí, ou casi todas, non? Eva, benvida ao Consello da Cultura Galega, benvido a esta sección de pensamento que procuramos compartir. Vamos a deixar que a partir de agora flúa o debate.